Sabe vostede canto custa comprar un presidente do goberno? Moito. Pero non é o diñeiro o que nos dá poder, senón a información que, nesta historia, está nas mans da amante dun delincuente que decide suicidarse, non sen deixar nunha carta as claves para atopar o máis prezado, a información. E é que, ao final, todo chega, incluso o final. Con ninguén contará a verdade, libro escrito por Pedro Feijóo e publicado no 2023 por Edicións Xerais, aprendes que se te ves na necesidade de amigarte con alguén, mellor que sexan empresarios que políticos, pois estes veñen e van, pero os empresarios sempre estarán aí. E si, neste contexto, o uso do masculino xenérico debe entenderse únicamente como masculino. E punto. Seguimos co masculino plural. Empresarios, banqueiros, construtores, entre eles podemos incluso atopar violadores e asasinos, reúnense en Sanxenxo con certa regularidade para falar de política. Un negocio no que a aparencia é o todo, e no que o importante é seguir transmitindo serenidade, confianza. Aquí non pasa nada. Un asunto no que, se é necesario, mátase, co fin último de traballar para a máquina. Que quen é a máquina? A administración pública. Agasallos a golpe de piso na madrileña castellana, empresas creadas para xestionar servizos da administración galega, concesión de aparcadoiros, xestión de comedores escolares, do Xacobeo, construción de hospitais con investigacións xudiciais de por medio, movementos sospeitosos de 50.000 euros que resultaron ser millóns, facturación a clientes fantasmas, paraísos fiscais, escándalos por concesións a dedo, profesionais na prensa que conveñen e que non, manexo dos medios de comunicación, xestión da opinión pública, concesións a cambio de doazóns para campañas de partidos políticos, até o secuestro dunha menor e ata a descrición de episodios de violencia física ou mesmo violacións detalladas, tan detalladas e capaces de resgar brutalmente o abafo. Aprendemos tamén que a democracia non existe, Marosa, son os pais. E todo isto é o pobo a quen lle debería preocupar. Malia que na novela dise que o xornalismo de investigación xa non existe e que non hai máis ca xornalismo de filtración, desta historia podería derivarse unha novela titulada O maior depósito de miseria política xamais recompilado. Dúas mulleres, unha xornalista e unha camareira, son as que parece que van sacar á luz todo. Xuntas podemos facer que caian todos, eu vouchos poñer en bandexa, pero, a cambio, quero que me asegures que non te botarás atrás, que non terás medo. Pecho este book trailer cun convite a reflexión. E se isto se conta nunha novela que, ademais, foi premiada, como de lamentable ten que ter sido esta trama, e como de lamentable o seguirá sendo?